Que tal, como están? Benvidos. Continuamos coas nosas entrevistas políticas desta semana. Hoxe falamos aquí no Preguntoiro co voceiro do PP Compostelán. Acompáñanos Agustín Hernández. Agustín, benvido, moi boas. Que tal? Pois comezamos con ese convenio da estación intermodal. Esta mañá estaba a ministra de Fomento no Pazo de Raxoi, nese acto de sinatura dese convenio entre o Concello, a Xunta, Fomento e Adif. Un acto que foi moi criticado pola oposición, porque está dentro da campaña electoral. Non sei a vostede que opinión lle merece esta sinatura. É un acto que parte dun camiño, un chanzo máis no percorrido cara a intermodal. Por certo, un camiño que nos deixamos iniciado fai casi máis dun ano, cando acordamos co Ministerio a licitación da primeira fase ferroviaria, que xa está adxudicada, e tamén a redacción do proxecto da intermodal, do anteproxecto, do deseño da intermodal, que si nestes momentos se está a confeccionar por parte do Ministerio, se o Ministerio está redactando ese proxecto, é grazas a ese compromiso acadado fai máis dun ano. A verdade é que o convenio é unha ferramenta imprescindible para seguir nese percorrido, para que a Xunta de Galicia poida executar a estación de buses e para que o Ministerio poida rematar e facer ese proxecto da intermodal. Pero, en todo caso, nós creemos que este convenio foi escasamente negociado por parte do alcalde. Non tivo o alcalde un posicionamento ambicioso. Creemos que non é de recibo que o alcalde asumira ese umbral dos 3,5 millóns de viaxeiros para que o Ministerio inicie a construción da intermodal sin acreditar a data prevista para acadar ese número de usuarios da estación. Non coñecemos, e máis estamos preocupados ao respecto do deseño desa pasarela provisional en primeiro lugar e logo despois definitiva para conectar as dúas estacións. Tampouco entendemos por que o Concello non exixiu ao Ministerio que Adif asumira os axustes do proxecto ferroviario que permitan garantir que non se van a executar obras nesta primeira fase que poidan entrar en colisión coa segunda fase. Por tanto, nós creemos que o convenio, que é un paso imprescindible, non foi negociado tal e como xustifica a importancia dunha estación como a de Santiago de Compostela. En definitiva, creemos que o alcalde e o concelleiro non estiveron á altura da cidade e que, por desgraza, estamos a perder unha oportunidade importante para a nosa cidade. Temos que agradecer e valorar ese esforzo da ministra Pastor para mobilizar o investimento da primeira fase ferroviaria en un momento complexo, para asumir a redacción do proxecto da intermodal. Temos, lóxicamente, tamén que valorar positivamente o esforzo da Xunta de Galicia ao respecto do proxecto da estación de buses. Temos moitas incógnitas ao respecto do grao de compromiso do Concello para estar á altura das necesidades da Xunta de Galicia. Non temos noticias ao respecto das modificacións urbanísticas necesarias para que a Xunta poida licitar a obra. Lembro que, de acordo coas previsións da propia Consellería de Infraestructuras, o proxecto da estación de buses estará redactado ao longo do que resta de ano, polo tanto, a estación de buses podería estar en construción no ano 17, polo tanto, sería unha oportunidade para contar con ela no ano 19, pero, sinceramente, non vemos que o Concello estea involucrado nese tema das modificacións urbanísticas, na necesaria disponibilidade dos terreos, que tamén recae no ámbito competencial do Concello, e incluso no que é a conformación dos accesos á futura estación de buses. Polo tanto, vemos unha falla de compromiso, de interese e de liderado do Concello, e, polo tanto, desgraciadamente, creemos que a cidade está a perder unha oportunidade. Nese acto de sinatura non estaba ningún membro da oposición, ningún voceiro. Pregúntolle a vostede se o motivo era facer a modo de protesta. O resto xa contestará cada un o porqué, pero por que a súa ausencia? Por parte do Grupo Popular non houbo ninguna cuestión que non sexa que fomos convocados con escasamente 24 horas, como en calquera acto que é convocado polo alcalde. Nós, lóxicamente, dentro do que é a lóxica educación e o respecto institucional, nós, en función da disponibilidade dos diferentes concelleiros, confirmamos a nosa asistencia, e, polo tanto, no acto estivo a número 2 da candidatura do Partido Popular con total normalidade, como en calquera acto que, insisto, é convocado con certa premura, tamén é certo, por parte do alcalde. Polo tanto, o Partido Popular estivo
estivo presente e estivo participando nese acto, con independencia, insisto, que nós creemos que por culpa da atitude, da falla de atitude, da falla de ambición do alcalde, a cidade está a perder unha oportunidade. Certo, puntualizo que eran os voceiros, concretamente os que non estaban nese acto. Chegou a falar estes días o alcalde de que o Partido Popular de Santiago e incluso o PP a nivel galego tiña algún problema con Ana Pastor por esas críticas verquidas cara a ese convenio da estación intermodal. O alcalde tenta agochar nesas mensaxes curtas, nesas mensaxes de ámbito estrictamente político, a súa incapacidade e a súa inoperancia no ámbito da xestión pública, no ámbito da xestión que non é unha xestión exclusivamente política. Obviamente, nos valoramos positivamente, apreciamos e agradecemos o esforzo da ministra Pastor, non somente en relación coa nosa estación, sino tamén en relación coas infraestructuras na nosa cidade. Lembro que, grazas á ministra, nestes momentos está ou en execución ou en marcha a totalidade da autovía que une Santiago con Lugo, unha reclamación histórica da capital de Galicia e, polo tanto, ninguna dúbida ao respecto do noso agradecemento ao respecto da ministra Pastor. O que nos non estamos de acordo, lóxicamente, criticamos precisamente esa falla de compromiso coa cidade do alcalde, probablemente para agochar esa incapacidade negociadora nos diferentes niveis da propia administración central. O alcalde tenta esquivar o golpe a través de tentar confundir a cidadanía. Insisto, aquí do que estamos a falar é da capacidade negociadora dun alcalde dunha cidade coa estrutura administrativa e coa estrutura da administración central, con independencia da vontade da ministra. Eu a verdade que faría a reflexión ao respecto de que acontecería en Santiago se non contáramos cunha ministra co compromiso con Galicia como a ministra Pastor. Probablemente non somente non teríamos este convenio asinado, sino que non teríamos ningún avance e non teríamos incluso a obra ferroviaria en marcha. O que debería o alcalde clarificar é se tanto el como o concelleiro Duarte tiveron interese en preguntar e en coñecer non somente o número de viaxeiros que utilizan a estación nestes momentos, sino a previsión do Ministerio ao respecto de en que data a estación de Santiago vai acadar eses 3,5, puesto que eles asinaron, e creo que sin coñecer, un número de viaxeiros que creo que non é favorable, ao contrario, é absolutamente prexudicial para os intereses de Santiago de Compostela. Por lo tanto, lóxicamente, non somente eu, na miña condición de voceiro, sino que todo o grupo municipal do Partido Popular non podemos admitir que o alcalde asuma un compromiso que é prexudicial para a cidade, puesto que nós non somente somos militantes do Partido Popular, sino que somos concelleiros e concelleiras da nosa cidade e defendemos Santiago de Compostela por riba de calquera outra circunstancia. Precisamente a ministra foi preguntada esta mañá por parte dos xornalistas por esas previsións de que Santiago poida acadar eses 3,5 millóns de pasaxeiros. Moi tranquilos non nos deixou porque non había ningunha previsión, polo que parece, pola súa contestación. Non sei se a vostede lle chama a atención, que non haxa unha resposta máis contundente con respecto a ese tema. Pois a verdade é que sí, creo que é responsable admitir que calquera infraestructura ten que executarse en función do número de usuarios previstos, pero en todo caso, lóxicamente, creo que é lexítimo demandar a información de cando a estación de Santiago vai acadar nunha previsión razoable eses 3,5 millóns. Nós a verdade é que estamos preocupados dende o momento en que, de acordo coas informacións que temos, que son as informacións oficiais da operadora ferroviaria de Renfe, nestes momentos estamos entre 2,3 e 2,4 millóns de viaxeiros ao ano. Polo tanto, vexo difícil que nun horizonte razonable, e por suposto cara ao vindeiro ano santo, academos eses 3,5 millóns para que a cidade teña, digamos, un horizonte certo de esa intermodal. Por lo tanto, neste tema, o que debería de facer o alcalde é reflexionar ao respecto do que demanda e necesita a cidade. O que debería facer o alcalde é liderar este proxecto, é poñer coordinación nas diferentes administracións que están actuando,
é aproveitar eses compromisos orzamentarios que existen, o da Xunta de Galicia e o do Ministerio, nun caso para a estación de buses, en outro caso para a mellora ferroviaria, e garantir, de acordo co que é razonable e o que é de sentido común, que non se executen actuacións que logo despois poidan entrar en colisión coa futura estación intermodal. Ese é o papel que creo que a cidade demanda do seu alcalde e, sinceramente, con total humildade, é o papel que eu faría se tivera a oportunidade e honor de ser alcalde nestes momentos. Recordamos esos 3,5 millóns de pasaxeiros os que está supeditado que se faga un novo edificio para a terminal de tren nun futuro, non iría nesta primeira fase. Nesta primeira fase iría esa pasarela da que vostede falaba, unha pasarela que uniría as dúas terminais, a de autobús e a de tren, e uniría tamén a zona do Hórreo coa zona da Ponte Pedriña. En principio, unha pasarela descuberta, houbo moitas críticas, tanto por parte da oposición como diversos sectores sociais, e había informacións que apuntaban que no último momento o concelleiro Jorge Duarte tería pedido que se cubrira nesta primeira fase. Non sei se vostedes teñen algún dato respecto do que foi hoxe nese convenio. A constatación que temos é que non coñecemos o deseño, non coñecemos a forma concreta, non temos acceso aos planos desa pasarela descuberta. O que temos é a constancia de que o concelleiro, despois de afirmar de forma categórica, e gustaríame pois que calquera que poida ter interese que acceda ao streaming do pleno para comprobar que o señor Duarte afirmou de xeito categórico que a pasarela estaría cuberta, e logo despois parece ser que remitiu un correo ao Ministerio solicitando precisamente que o Ministerio analizara a posibilidade de cubrir esa pasarela. Nos o que creemos é que, insisto, o que debería o concelleiro e especialmente o alcalde é garantir a compatibilidade de todas as actuacións co deseño final e, polo tanto, optimizar a aportación de cartos públicos por parte de todas as administracións. Non queda ninguna dúbida, despois de analizar ese streaming do pleno, que o señor Duarte non sabía o que estaba a negociar, o señor Duarte non coñecía o dato cierto, que é un dato estadístico do número de viaxeiros, e, en definitiva, o señor Duarte máis o alcalde, o que asinaron hoxe foi un cheque en branco que creo que non é o millor para acadar esa intermodal que tanto necesita Santiago de Compostela. Bueno, pois o convenio está asinado, como dicimos, dende esta mañá por todas as partes implicadas, por todas as administracións. A partir de agora verá que ir vendo que pasa, porque é máis unha folla de ruta que vai marcar certas actuacións. Seguro que imos falar aínda moito desa intermodal. Quero cambiar agora de asunto porque o pasado luns, 13 de xuño, cumpríase un ano dese acto de investidura, desa toma de posesión de Martiño Noriega como alcalde de Santiago. O propio alcalde facía unha valoración este luns do que foron estes 12 meses de goberno á fronte do Concello compostelán. Falaba que se atoparon un concello en moi mal estado e que non quixeron publicar demasiado cal era ese estado, que quizáis que o deberan de expresar máis. Non sei vostede como recibe esa declaración, que foi o que se atoparon. Pues creo que eso entra en contradición, por exemplo, coa liquidación do orzamento, que amosa unha situación financeira absolutamente solvente e saneada. Nos creo que trasladamos a opinión pública e demostramos a nosa capacidade de facer unha transición ordenada. Trasladamos toda a información aos responsables, aos diferentes responsables de Compostela Aberta, o propio alcalde, e creo que ao final o que reflicte este ano é un ano dunha fonda decepción na cidade. A verdade é que moita xente poderá pensar que, lóxicamente, na miña condición de voceiro do principal partido da oposición, teño a obriga de trasladar estas verbas, pero tamén o digo con tristura, como veciño. É triste que esta cidade, que é certo, tivo un mandato complexo nos pasados 4 anos, entre o 2011 e o 2015, e aproveito para pedir desculpas no nome do meu partido na medida en que me toca, porque, obviamente, aínda que moitos dos problemas foron alleos á miña formación política, tamén algúns deles foron como consecuencia de erros e de problemas internos do noso partido. Pero, dito isto, é certo que houbo unha petición por parte da cidadanía a través do voto de cambio. Houbo unha candidatura que acadou escasamente 400 votos máis que o Partido Popular, polo tanto, unha obriga de gobernar a cidade, de mudar as cousas, e creo que ao final moitas das cousas que dixeron que ian mudar
non tiveron ninguna modificación ao longo destes anos. Moitas das cuestións que dixeron que ian pois traer ao Concello, eso, a abertura das fiestras, as paredes de cristal, etcétera, etcétera, pois, home, non se cumpren os acordos do Pleno, non se publican pois os convenios, non se publican as condicións dos contratos en moitas dos casos, o goberno incorpora directores de área e todo o mundo sabe cales van ser antes do procedimento de elección, ¿no? Cuestión que, lóxicamente, vai incluso prexudicial para os propios profesionais que acceden a esas prazas, etcétera, etcétera, etcétera. O goberno non fai o que dixo que ia facer, e creo que eso que provoca, lóxicamente, unha fonda decepción, un goberno que vai de prórroga de contrato en prórroga de contrato, a pesares de que dixeron que ian a municipalizar todo o municipalizable, un goberno que non ten política turística, que non ten política cultural, que orixinou problemas ali onde non existían problemas, o refuxio de Bando, cese da directora, cese do responsable do auditorio, cese da responsable de Incolsa, en definitiva, un goberno que fixo perder un ano a Santiago de Compostela. Fala moitas veces, fala o alcalde e membros do goberno en xeral de Compostela Aberta, cando se pregunta sobre diversas cuestións, falan moito da herdanza que neste caso deixou o anterior goberno, no que vostede era o alcalde, o goberno do PP. A vostede, pregunto yo así como calquera cidadán, cánsalle un pouco que falen sempre desa herdanza ou desas culpas do Partido Popular? Resulta curioso que despois dun ano, que é o 25% do tempo do mandato, e que é un ano importante, posto que o que non faz no primeiro ano é difícil facelo despois, é curioso que o goberno siga tirando pois da xustificación da herdanza. Creo, é certo, que esta cidade, moitas cidades de España, pois votaron claramente, gobernos en minoría. Creo que o responsable houbera sido tentar conformar unha maioría estable para dar precisamente estabilidade ao goberno. O alcalde decidiu non facelo e, polo tanto, lóxicamente, ten que asumir que goberna en minoría, pero tamén debería de asumir que ser alcalde non soamente pois incorporar a cidade de Santiago a esa rede de cidades rebeldes, levar mocións ao pleno ao respecto de cuestións alleas á cidade. Ser alcalde, lóxicamente, é xestionar a vida cotiá dos veciños. Ser alcalde, por exemplo, resolver os problemas das obras do barrio de Vistalegre, que están, unha vez máis, paradas, creando moitísimo malestar na veciñanza. Ser alcalde é mover e levar a efecto os diferentes expedientes. Ser alcalde é ser capaz de tramitar o expediente dos comedores escolares. Estamos no mes de xuño, aínda estamos agardando polo expediente dos comedores escolares do vindeiro ano, despois da historia absolutamente estratosférica do expediente do ano pasado. Non sei que é o que acontece, pero creo que todo o mundo recoñece que este é un goberno de escasa xestión. Non sei onde está, por exemplo, a política de deportes, onde está os investimentos e as actuacións que nos deixamos preparadas para o Estadio de San Lázaro, onde está a vida cultural, volvo a repetir, agás o UOMES que deixamos nos contratado. É un goberno absolutamente decepcionante para a cidadanía, posto que non está trasladando a cidade o impulso que a cidade necesita precisamente e máis nestes momentos e cara, volvo a repetir, o vindeiro ano santo do 2021. Pois unha última cuestión antes de que se nos vai o tempo. Quería preguntarlle pola ordenanza de axudas sociais, que ademais vai mañá o pleno, será debatida nesa sesión, unha ordenanza que se coñece co nome de Compostela Máis e que viría a sustituir o Santiago Suma. Nomes moi parecidos, todo, quer dicir, a veces confundímonos un pouco os xornalistas. Xustifica Compostela Aberta este cambio de ordenanza porque, segundo din, o Santiago Suma era de difícil execución, tiña moitas trabas, moitos atrancos e, ademais, necesitaba unha mellora nas axudas, nas prestacións. Compostela Aberta non foi capaz de xestionar o Santiago Suma, eles chegaron ao goberno no mes de xullo, nós xustamente nese mesmo mes entrou en vigor o Santiago Suma. Por certo, deixamos preparado a Concellería coa incorporación de 3 persoas para xestionar esa nova ordenanza, unha ordenanza revolucionaria,
eles tiñan a necesidade de mudar ideolóxicamente esa ordenanza, non foron orixinais nin no cambio de nome, Santiago Suma, Compostela máis, a verdade é que a única diferenza clara é a non aplicación da lei de subvencións, con alguna polémica ao respecto do criterio da interventora e do criterio do asesor xurídico. Obviamente, se nestes momentos é posible non aplicar a lei de subvencións á ordenanza, e tamén grazas ás achegas da Xunta de Galicia mediante un decreto autonómico, nada que decir ao respecto, pero, lóxicamente, nos temos claro que a única modificación sustancial desta ordenanza é o nome. Compostela Aberta chegou ao goberno dicindo que tiña que mudar os servicios sociais e, lóxicamente, non podían recoñecer que o Partido Popular, ese partido estigmatizado por Compostela Aberta, fixo en 6 meses o que eles non foron capaces de facer nun ano. Menos mal que tiñamos feita a ordenanza Santiago Suma, posto que tardaron un ano en acadar que non se aplicara sobre esa ordenanza a lei de subvencións. Se non tiveran feita a ordenanza Santiago Suma, estou seguro que en todo este mandato o señor Noriega non sería capaz de aprobar unha ordenanza para atender as persoas en risco de exclusión. Ou seja, que acolleron como base, tiñan a base feita. Non é a base, é que nos tentamos atopar moitas diferenzas e a verdade é que non as atopamos. Matices nas cantidades, na aplicación das mesmas. Insisto, a única diferencia clara é o nome, tampouco moita originalidade, por certo, e, eso sí, a non aplicación da lei de subvencións. Pois con esa ordenanza que, como decimos, irá mañá ao pleno, porque toca pleno de novo, pleno deste mes de xuño. Con isto rematamos. Como sempre, agradecerlle a Agustín que estivera aquí connosco no Preguntoiro. Moitas gracias a vostedes. E mañá volvemos con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.